Aparatoso accidente este mediodía ao redor da unha na autovía do Barbanza a escasos metros da saída sur da Pobra, en dirección a Padrón, no lugar da tomada. Por causas descoñecidas, un tráiler de grandes dimensións saíuse da vía, colidindo contra o quitamedos e posteriormente precipitándose por un terraplén duns 10 metros de altura. Por fortuna, o condutor e único ocupante do camión non sufriu danos de consideración, saindo polo seu propio pé antes da chegada dos equipos de emerxencias. Ata o lugar do suceso achegáronse rapidamente persoal dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, Protección Civil e Policía Local da Pobra e Garda Civil de Tráfico, encargada esta última de realizar o correspondente atestado. Tamén se achegaron ata o lugar do accidente membros do equipo de conservación da propia autovía, que se encargaron da sinalización e da limpeza da vía, sendo necesaria ademais o corte dun dos carrís de circulación. Os bombeiros encargáronse tamén do control dos depósitos de aceite e combustible do tráiler, por se pudera producir algún vertido ao medio. Un guindastre de grandes dimensións tivo que desplazarse á zona para proceder á retirada do camión, unha manobra que se prolongou durante varias horas.